Por terceiro ano consecutivo, o Centro de Formación e Viveiro de Empresas de Boiro, situado no polígono de Espiñeira, acolleu hoxe durante unha xornada única a Feira de Emprego do Barbanza, coa finalidade de impulsar o talento e a economía local. Na mesma contouse coa participación de empresas de distintos sectores productivos, entidades formativas e servizos de orientación laboral. Durante a xornada os asistentes puideron asistir tamén a diversas charlas inspiradoras de oficios con futuro, nichos de emprego na comarca, opcións de formación regrada e non regrada e tamén de traballo na administración pública ou de iniciativa privada. Estamos celebrando a terceira feira de emprego e, bueno, esperamos que teña o éxito das anteriores, tanto da primeira como da segunda. Este ano, pois, fixemos melloras, en vez de facer en 2 xornadas, fixemos nunha única xornada. Vamos a ter tres mesas destinadas a empresarios, a demandantes de emprego, donde están todas as empresas de diferentes sectores, tamén empresas de contratación, e, bueno, a verdade que moi contentos, e iso que estamos empezando como non podía ser de outra maneira, pero, bueno, vamos a esperar que finalice a feira e sacar os resultados e que polo menos sean os mesmos resultados que tuvemos o ano pasado, tanto a nivel de empresas como a nivel de demandantes de emprego, porque, bueno, a xente quedou moi contenta e moi satisfeita. Na feira contouse tamén cun espazo de stands destinado ás empresas, entidades e centros formativos, coa participación de empresas de referencia non só no ámbito local, senón tamén nacional e internacional.